A Asociación Festa do Viño Tinto de Cenlle organizou esta fin de semana a 13ª edición da Festa do Viño e a 12ª edición da Ruta das Adegas. O pregón foi a cargo de Manuel García Montero. O domingo, a partir das 11 da mañá, abriuse un novo percorrido polas adegas coa música da banda Castro Bello, ao que seguiu a inauguración da exposición de maquinaria agrícola e a concentración de tractores históricos. A partir das 2:30 da tarde tivo lugar unha comida popular. Este fin de semana temos a Festa do Viño, cunha ruta de adegas que empezou ayer ás 7:30 da tarde co pregón a cargo de don Manuel García Carrasco. Houve uns tractores históricos e hoxe pois temos a ruta das adegas outra vez e terminaremos cunha xuntanza comendo todos os veciños e xente achegada. Pois isto empezou fai 16 anos con Manuel García Montero, que foi o antigo alcalde de aquí, foi durante 40 anos alcalde de Cenlle. Ele empezou cunha festa que se facía no cole, cunha comida para todos os veciños, donde se levaban os viños. E fai 12 anos, pois xa empezaron tamén ca Ruta das Adegas, donde percorremos todas as adegas. Este ano abriron as súas portas 6 adegas. A afluencia foi moi similar a outros anos, contando cun gran número de asistentes. Algunhas das bodegas xa son tradicionais neste evento e algún abriu por primeira vez este ano. Todos destacan a boa acollida e o bo ambiente entre a xente. Isto xa leva bastantes anos. Eu é a primeira vez que abro, porque coincidiu así este ano. Fixen o intento e ao final din resolto o problema e abrín, que ainda non teño a bodega rematada, pero eso. E a bodega, pois, viño daqui é prácticamente o tinto e blanco. Tinto de Mencía e de Garnacha, e o blanco de Treixadura e Jerez, que é o que hai máis ou menos en todas as bodegas aquí do pueblo. Pois nada, estamos aquí en Cenlle na festa do viño. Non chamamos festa do viño tinto, pero bueno, tamén temos blanco e tinto para que queda tomar. Comento vos de que a adega nosa levamos abertos case todo sempre. Empezamos a embotellar no ano 2012. Temos 5 variedades de viño diferentes, temos 3 blancos e 2 tintos. Estamos intentando que o mercado sea ben recibido. Vamos á festa, foi unha iniciativa que se fixo no ano 2005, foi como unha pequena concentración de adegas que vamos a facer unha comida popular aí á plaza. Despois, 8 anos despois, pensamos de que sería moito máis bonito abrir as adegas e tomar o viño nas adegas. E foi un éxito, o sea que cada vez que abrimos as adegas, a xente, neste caso este ano, somos 6 adegas abertas, a xente compra a copa, lleva os tiques e pasean polo pueblo abaixo con música de charanga, animando a festa, tomando un viño dentro da adega e cos seus pinchos correspondientes para que o viño caiga mellor. Nos, xa era de meus pais, sempre fomos viticultores, xa levamos abrindo pa a festa esta do viño pois sobre 9 anos. Nós temos blanco e tinto, traballamos en blanco con Treixadura e Loureira e en tinto con Caíño, Cabernet e Tempranillo. Esta é unha iniciativa moi boa, máis que nada para que veña, é unha festa que cada ano ten máis xente, e xente que ven ao pueblo, xente que proba os nosos viños, e polo menos son 2 días de festa que facemos unha actividade para que a xente disfrute.